merecidos os aplausos para todos e todas as integrantes da agrupación folclórica do Centro Cultural de Valladares, porque sempre que os vemos no escenario gustanos o que fai, verdad que sí? A min gustame, sobre todo, valoro moitísimo o esforzo que se fai para estar sobre o escenario desde idades tan dispares dos máis pequenos e máis maiores, e é, sen dúda, merecidísimo o reconhecimento que se ofrece sempre que está no escenario. Graciñas por ofrecernos o vosso espectáculo e graciñas por acompañarnos un momentiño, porque imos, vai ter lugar un pequeno acto protocolario como as que vamos a ver. Creo que xa temos todo listo por parte dos técnicos, así que podemos dar paso aos nosos seguintes convidados. Trátase, vamos a ficha correcta, trátase do Grupo Paraguai Música e Danza. O Grupo Paraguai Música e Danza nace co obxectivo de recuperar as tradicións, os costumes e a cultura paraguaya para así poder estar máis cerca da súa terra. Dende o ano 2015 está composto por máis dunha vintena de mozos e mozas adicados á música e á danza que teñen como obxectivo representar a Paraguai e dar a coñecer a beleza cultural do corazón da América do Sur. Na actualidade, a dirección coreográfica está nas mans de Katia Coronel, mentres que a encargada da dirección musical é Fátima Segovia. Percorre salta y picotea las naranjas, que es su fruta preferida, repitiendo sin cesar. Showy, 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 cantando, está mirando, acá mirando, allá volando, se alejó. Showy, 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 qué lindo va, qué lindo es perdiéndose en el cielo guaraní.
Yo voy cantando, está mirando, aquí mirando, allá volando, se alejó. Yo voy, qué lindo es perdiéndose en el cielo para ti. Yo tamén moi interesante todo o que se foi desenvolvendo no escenario, como eu dicía, sempre referencias ao folclore europeo, sempre referencias a cousas máis próximas a nós do que pensamos e que seguramente se teñen ocasión de acompañarnos durante os próximos días nas diferentes ubicacións do festival, incluso durante a animación de rúa, porque tamén nas rúas, pois como mañán xoves na Rúa Peñol do Calvario poderemos ver a Universidade de Cayetano de Heredia que vai actuar a continuación, ou no Mercado de Teis o viernes o Ballet Dakar, pois poderán coñecer máis personalmente a estes mozos e mozas que traballan arreo por defender a cultura do seu país e coñecer detalles sempre moi interesantes do que acontece ca súa cultura, do que acontece co seu folclore e dos múltiples puntos de conexión que teñen co folclore europeo, porque sen dúbida aunque vaya tras el viento por un corazón como el tuyo, sé que un corazón como el tuyo jamás podré encontrar, jamás podré encontrar.
Fuerte, por supuesto, ese aplauso para estos visitantes desde Paraguay, perdón, desde Perú. Gracias por acompañarnos, también gracias a ustedes por estar con nosco en esta segunda sesión de este Festival Folclórico. Agardamos de mañana no Centro Cultural de Bembrive, a las 9:30, que tamén